Son xa 40 as víctimas mortais logo do choque de dous trens de alta velocidade en Adamuz, en Córdoba. Investígase a rotura dun anaco da vía. O ministro de Transportes di que haberá que agardar para saber se é causa ou consecuencia do descarrilamento do tren Irillo. Moitas familias viven horas de angustia porque aínda non conseguiron localizar os seus. Esta tarde confirmábase o falecemento de 4 membros da mesma familia de Punta Umbría. O milagre, a pequena de 6 anos, conseguiu salvarse. Noutros asuntos, a Secretaría Xeral de Pesca comprometeuse a solicitar á Comisión Europea a modificación das reivindicacións principais do sector no tocante á anotación das capturas e o preaviso de 4 horas para volver a Porto. A flota xa que logo desconvocou as protestas que mantiveron durante toda a xornada. Que tal? Como están? Moi boa noite. Comezamos aquí este relato informativo dos feitos da tarde no Telexornal Serán falándolles das vítimas dese tren, dese accidente de tren de onte. Xa son 40 os falecidos nese accidente ferroviario de Adamuz, un balance oficial que poucos se atreven desta hora a dar por definitivo. Os equipos de rescate aínda non conseguiron chegar aos vagóns do Albia máis danados. Alberto Mancebo. Esa é a clave, Xesús, chegar ata eses vagóns onde se supón, desafortunadamente, que hai máis restos mortais. Son 40 os falecidos ata o agora, 150 feridos, 41 deles están ingresados nun hospital de Córdoba e, ademais, hai 12 persoas que están ingresadas na unidade de cuidados intensivos, un deles é un neno, pero dende a Xunta de Andalucía explican que non corre perigo a súa vida. Ben, hai dúas prioridades neste momento. A primeira, identificar todos os falecidos que se encontraron, grazas ás probas de ADN que están achegando os familiares, e a outra é rescatar os que faltan. Hai aproximadamente 30 persoas que están desaparecidas, pero esa cifra non está clara, nin sequera Moreno Bonillo, presidente da Xunta de Andalucía, puido explicarnos exactamente que significaban esos 30, se son 30 desaparecidos ou tamén poden ser algúns deles que están sin identificar. Sexa como sexa, agora, os enxeñeiros da DIF teñen unha labor moi complicada por diante para estes seguintes 2 días. Non vai ser dun día para outro, tamén o dixo o presidente da Xunta de Andalucía. Teñen que montar un guindastre moi potente que poda levantar os 2 vagóns e encontrar o que máis se temen que sexan máis restos mortais. O último balance oficial de vítimas fala de 40 mortos, pero as autoridades non se atreven a dalo aínda por definitivo. Témese polo que poida aparecer cando se levanten os 2 vagóns do Albia que quedaron en peor estado e aos que aínda non se puido acceder. A media tarde chegaba ao lugar un guindastre para tentar levantalos. Todo indica que va a ser lento porque va a haber que retirar mucho material para poder levantar esos vagones. Es más que probable que haya personas fallecidas una vez que se inicie la elevación de esos 2 vagones. Unha trintena de forenses traballa no Instituto de Medicina Legal de Córdoba para identificar canto antes as vítimas. A Garda Civil habilitou oficinas para a recollida de mostras de ADN en 4 provincias andaluzas en Madrid. A boa nova chega dos hospitais dos 150 feridos, só quedan ingresados 41 e non se teme pola vida dos máis graves. De los 41 sigue habiendo 12 accidentados que siguen en la UCI, como saben todos ustedes, entre ellos un menor. No hay riesgo vital para ninguno de esos 12. A maior parte dos feridos, entre eles 4 nenos, están ingresados no Hospital Reina Sofía de Córdoba, desde onde pediron á poboación que, na medida do posible, evite acudir a urxencias. Si chaman os andaluces a doar sangue nos vindeiros días para repoñer unhas reservas nas últimas 24 horas case esgotadas. Hai moitas familias que aínda non conseguiron contactar cos seus seres queridos ou ben saben que siguen desaparecidos. Son momentos de moita tensión porque a situación é angustiosa e incerta, Alberto. Efectivamente, esas son as palabras clave que viven agora mesmo as familias, a angustia, a incerteza. Ademais, están buscando as respostas en pabillóns polideportivos, en hospitais ou outros centros. Agora mesmo hai 27 forenses que están analizando e identificando os cadáveres no Instituto de Medicina Legal de Córdoba. Ademais, a Xunta de Andalucía habilitou 5 puntos, tanto en Huelva como aquí na provincia de Córdoba, onde os familiares poden facer a denuncia de desaparición
investigación e a vez aportar as súas probas de ADN para atopar os seus seres queridos. Mi hija me llamó a las 8 menos cuarto, llorando, descompuesta, diciendo que el tren había descarrilado. Y al momento me colgó, no había cobertura, yo me vine directamente aquí a Renfe. Non todos os familiares tiveron a sorte de recibir unha chamada no momento da traxedia. Os últimos datos apuntan a que hai 33 pasaxeiros que permanecen desaparecidos. Os seus familiares e amigos recorren ás redes sociais de xeito desesperado co fin de tentar atopar algo de información. As historias desgarradoras comezan a aparecer. O Concello de Punta Umbría, en Huelva, xa confirmou o falecemento dos 4 membros dunha mesma familia a que pertencía a menor de 6 anos que estivo custodiada pola Garda Civil tras ser rescatada case ilesa. Os superviventes aínda tratan de dixerir as escenas dramáticas e impactantes que viviron. Ana viaxaba coa súa irmá embarazada que continúa ingresada na UCI e agora pide tamén axuda para atopar o seu can. Había algunos que estaban muy bien y hay gente que estaba muy mal, y los tenías delante y sabías que se te iban y no puedes hacer nada. Los bomberos los rescataron del tren y se lo llevó la ambulancia, junto conmigo. Nos fuimos directamente al hospital y ahora que ya está en observación y estamos esperando, pues aprovecho para buscar a mi perro. Por favor, si podéis ayudar a buscar los animales. Os equipos de axuda psicolóxica e sanitaria son fundamentais nestas primeiras horas coa Cruz Vermella totalmente entregada. Los primeros auxilios psicológicos en esta primera situación son fundamentales. El que las personas que llegan, que no tienen información, pues se sientan acompañados, que se sientan escuchados, atendidos. E como contrapartida tamén empezan a aparecer as historias en que as decisións de última hora cambiaron o destino. Eso es, íbamos a comprar ese tren, pero al final decidimos aprovechar un poquito más el día en Málaga y decidimos coger el de las 20:40. O sea que ayer bastante también en shock y agradecidos de que no nos hubiera pasado nada. As comandancias da Garda Civil de Huelva e Córdoba habilitaron 5 puntos de recollida de mostras de ADN e fan un chamamento aos familiares para axilizar o proceso de identificación. Os primeiros corpos dos falecidos xa chegaron ao Instituto Anatómico Forense de Córdoba. A de onte foi unha traxedia en 2 actos. Póñanse en cuestión, son onte ás 8:20 da tarde. Nese momento, 3 vagóns do tren Irllo descarrilan. Un deses vagóns, verémolo de seguida, remata na vía do lado e provoca a segunda parte do accidente, que foi a máis grave. O tren Albia atópase na vía co vagón descarrilado, verémolo de seguido, e en 20 segundos, sen marxe ningunha para reaccionar, prodúcese un impacto que foi brutal. A cabeceira do Albia, as resultas dese impacto, imolo ver aquí nesta animación, aquí vemos ese momento do impacto, esa cabeceira do Albia, sae despedida, o Albia é o tren que está debuxado en color rosa, sae despedida, 53 pasaxeiros caen por un noiro, un desnivel de 4 metros de alto. Foi precisamente neses 2 primeiros vagóns do Albia onde se rexistraron o maior número de mortos e feridos. Faltaban 15 minutos para as 8 da tarde. Un tren Irio con 294 persoas circulaba de Málaga a Madrid. A altura da localidade cordobesa de Adamuz, en plena recta, 3 vagóns de cola descarrilaron. 2 deles quedaron atravesados na vía contigua. Por ese punto, e só 20 segundos despois, cruzaba un Albia en sentido contrario, dirección Huelva, con 187 pasaxeiros. Os 2 primeiros vagóns batían contra os do Irio e caían por un noiro de 4 metros prácticamente desintegrados. Estaba en este lado, entonces yo me empecé a levantar un poco y ahí es cuando dije, ya está, esto yo viajo mucho en tren y esto no es normal. Y hay gente que estaba muy mal, y los tenías delante y sabías que se te iban y no puedes hacer nada. No momento do impacto, o primeiro tren ia a 205 km por hora e o de Renfe a 210, lonxe dos 250 do límite de velocidade nese treito. A inmediatez do impacto impediu que se activase a freada de emerxencia do Albia. El accidente es tremendamente extraño, es en una recta. De inmediato se desprazaban ao lugar servizos de emerxencia estatais, autonómicos e municipais, ademais de membros da Unidade Militar de Emerxencias e máis de 200 gardas civís, moitos deles especializados en identificación de cadáveres. A circulación ferroviaria entre Madrid e Andalucía permanece desde entón suspendida.
Pois 500 pasaxeiros había entre ambos os dous trens. Nun primeiro momento, moitos deles non conseguiron ser conscientes do que lles acababa de pasar, da magnitude do que lles pasara. Estas imaxes gravounas Adri Vélez, un dos pasaxeiros do vagón número 5 do tren Irio. Os vagóns seguintes, 6, 7 e 8, son os que descarrilaron e chocaron contra o Albia, pero nun primeiro momento ninguén podía imaginar o que estaba pasando. Hai fume e están pedindo un médico, publican nas redes sociais, mentres ao seu redor o resto dos pasaxeiros semellan desconcertados. Móvil en man, intentan informar os seus de que están ben mentres buscan a saída dun vagón iluminado únicamente polas luces de emerxencia. Las baterías de los móviles, cuidado con las linternas porque se va a necesitar luego, ¿vale? É un dos traballadores da compañía que trae serenidade á escena coas súas indicacións. Cuando consideremos que sea seguro salir, lo vamos a hacer. Es más seguro estar ahora dentro del tren a que no sabemos en qué condiciones están las vías de los lados. Os pasaxeiros non o sabían, pero el xa viña de outros vagóns e coñecía o alcance do impacto. Si alguien tiene conocimientos en primeros auxilios, por favor, esa persona estar pendiente de las demás personas del coche. A evacuación completouse contra as 3 da madrugada. Unha vez fora, Adri Vélez gravou este vídeo, o último que publicou do accidente, e onde se fixo plenamente consciente da gravidade da situación que acababan de vivir. Hoxe Pedro Sánchez viaxou ata o lugar do accidente. Dixo ali que era un día de dor para España. Defendeu a actuación do Goberno en unidade e coordinado, segundo dixo, co resto dos organismos oficiais. Pedro Sánchez anuncia 3 días de loito oficial a partires desta medianoite. Que vamos, antes se ha dicho, yo me sumo a ello, creo que es un día de dolor para toda España, para todo nuestro país. Y nuestro pensamiento, si va dirigido a alguien, es a las víctimas, a sus familiares, a los cuales les queremos enviar nuestro recuerdo, nuestro pensamiento, nuestra solidaridad. Tamén o presidente do Partido Popular acompañou o presidente andaluz ao posto de mando na zona cero do accidente. O líder da oposición lamentou que o Goberno non nos informara directamente da situación e pediu que se aclarasen as causas do accidente o antes posible. Le debemos a las víctimas y a sus familiares saber exactamente qué ha pasado. Es el momento de la asistencia sanitaria, es el momento del consuelo y del acompañamiento. Ya habrá momentos para que nos informen de las investigaciones que seguro que desde el día de ayer están en marcha. En nome do pobo galego, o presidente da Xunta quixo expresar a consternación por este accidente. Alfonso Rueda dixo tamén que Galicia pon a disposición os medios necesarios para atender os afectados e devolver a solidaridade que recibiu Galicia coa traxedia de Angrois. Recordar o accidente de Angrois do ano 2013, naquel momento recibimos a solidaridade e a axuda de moitísimas persoas, sentimos o seu cariño e, polo tanto, agora queremos facer o mesmo. Si fora necesario, por suposto que Galicia aportaría medios. Os reis viaxan mañá a Adamuz, dende Atenas, onde asistiron ao funeral da princesa Irene, amosaron o seu apoio ás vítimas e ás familias. Simplemente queríamos transmitir desde aquí, desde Atenas, en este momento que estamos atendiendo, como saben, un funeral familiar de la princesa Irene, nuestra consternación y nuestra preocupación por el terrible accidente que ocurrió ayer. La prioridad ahora es atender, es acompañar, es ayudar, es asistir a todas las personas que se han visto afectadas por este accidente brutal. Imos, se lles parece agora, coas posibles causas do accidente. Investigan a rotura dun anaco da vía onde se produciu o descarrilamento. O ministro Óscar Puente di que haberá que determinar se foi causa ou ben consecuencia deste sinistro. Descarta que houvese algo antes na vía. En Adamuz xa se registraran 18 incidencias, ao parecer, nos últimos tempos. Que vamos a dar con la verdad, que vamos a conocer la respuesta y que cuando se conozca esa respuesta del origen de la causa de esta tragedia, como no puede ser de otra manera, con absoluta transparencia y absoluta claridad, lo pondremos en conocimiento de la opinión pública. Aínda é pronto para que a investigación para determinar as causas do accidente poida dar froitos.
Nunha entrevista en Televisión Española, o ministro de Transportes, Óscar Puente, lembrou que aínda é cedo para descartar calquera causa, pero si desbotou que puidese haber algo na vía no momento do descarrilamento. Tamén restou importancia o feito de que a DEIF rexistrara 18 incidencias en Adamuz nos 3 últimos anos. Un dos puntos en que se centra a investigación é a rotura da vía, e o que queda por determinar é se foi causa ou consecuencia. A investigación prevese longa e tamén o tempo para coñecer toda a verdade. Mentres tanto, a prioridade son as vítimas. Pois como sucederá tamén aquí en Santiago, en Angrois, os veciños de Adamuz foron os primeiros en chegar a socorrer os feridos. A solidariedade apareceu para abrir casas, levar ao hospital a quen necesitase, Alberto, e agora para recoller útiles enseres que poden servir, non? É a catástrofe ferroviaria da historia de Andalucía, pero a solidariedade sempre ten unha forma de entrar. Esta é unha das maneiras. Fíxense que vou lo mostrar porque é moitísimo máis fácil. Os veciños de Adamuz, que están, por certo, a 4 kilómetros onde sucedeu o accidente, non tardaron nada, ningunha hora en comezar a traer mantas porque o necesitaría a xente, porque aquí, neste espazo da Casa da Feira onde se fixo o triaxe, e tamén houbo chaquetas, trouxeron sabas, e ata fíxense, alá no fondo podemos ver que mesmo hai colchóns. Isto recorda moitísimo a situación de Angrois, a situación que vivimos hai 13 anos, cando os veciños desa localidade de Santiago, sen que ninguén llo pedira, comezaron a traer chaquetas, comezaron a traer mantas e, sobre todo, auga, un recordo que temos todos os galegos e que se volveu repetir aquí en Adamuz. Pode verse nas primeiras imaxes do sinistro, grupos de veciños, sós ou en colaboración coas forzas de seguridade, sacando os primeiros feridos dos vagóns sinistrados. Me ayudó gente que rompieron los cristales y me sacaron, porque yo estaba con mucha sangre. Allí nos trasladamos inmediatamente, fuimos de los primeros en llegar al lugar del accidente y empezamos a ayudar a los pasajeros y a sacar heridos y luego ya pues, bueno, se fueron incorporando más medios. Foi antes da chegada desta longuísima ringleira de ambulancias. Chegou a solidariedade dos máis próximos. Os habitantes desta vila, da ladeira de Sierra Morena, apoiaron en todo momento os labores de rescate. Muchas personas que han colaborado con manta y agua y, en fin, lo que hacía falta. Tragedia como esta no la ha visto el pueblo nunca. Accederon á zona e axudaron tamén cos seus propios vehículos a trasladar os feridos menos graves ao centro de atención montado pola Cruz Vermella no fogar do pensionista. Y es el punto más cercano al lugar del accidente en el cual lo hemos podido montar, dado que el acceso a la vía está totalmente restringido y además es un camino, en este caso de servicio, y no es factible. Estoy muy orgulloso de mis vecinos y de mis vecinas porque desde el primer momento han tenido un comportamiento ejemplar. Compañía e apoio humano tamén aos familiares das vítimas por parte desta veciñanza que serviu como apoio á asistencia que brindaron desde o Colexio de Psicólogos. Nós e os protagonistas estamos repetindo constantemente esas referencias á traxedia de Angrois e é inevitable. Os veciños dese pequeno lugar de Santiago reviven inevitablemente, Alejandro, toda aquela traxedia e todo o que viviron en 2013. Sí, pois dende que saltou a noticia son inevitables as comparacións co que aconteceu aquí en Angrois hai prácticamente 13 anos. Os veciños desta pequena parroquia de Santiago de Compostela levan rememorando durante toda a xornada o que aconteceu aquel 24 de xullo de 2013, o que aconteceu a moi poucos metros das portas das súas vivendas cando ese tren Alvia descarrilou na coñecida como curva da Grandeira. Uns veciños que din que teñen moi presentes a eses veciños desa localidade cordobesa que agora lles toca vivir unha situación moi semellante a que viviron eles. A última hora da tarde do 24 de xullo de 2013, un forte estrondo sorprendeu os veciños de Angrois. O ocorrido este domingo en Córdoba fíxolle revivir o impacto daquel momento. Claro, a partir de ayer, pois sí que se veu a memoria. Se había 5 mortos, e dixen ao meu marido, vai haber moitos máis, pasa como aquí, efectivamente. O corpo, todo eso, mutilado, todo moi duro, moi duro. Todo foi igual que o que pasou aquí. Estamos exatamente o mismo. Cando caen os vagóns que dixeron que iban eses 3 por 4 metros, dixen, Dios mío querido, como estará esa xente? É o que me acorda a min. Din que no día a día tentan esquecer, pero que ao ser un lugar tan marcado pola traxedia fai que lle lo poñan difícil.
Durante todos estes anos, a verdad, o que se tratou aquí foi de olvidar, de pasar página. Foi moi duro. Para nós moitísimo, mas aparte deso que pasan por aquí os peregrinos. E todos se paran aquí a preguntarche. Dende a súa experiencia teñen moi presentes as vítimas de Adamuz e piden ademais que a investigación non se complique tanto como a do descarrilamento de Angrois. É que as familias, que non pase como aquí, que anden camazán que indo dos 12 anos, que anden aínda tirando, ainda non dan resposta, ainda non queren creer o malo que foron. Porque todo é correr, pero hai que as cousas hai que facelas ben feitas. Non o que fixeron aquí. Nun anaco imos volver con máis información sobre ese tráxico accidente ferroviario de Adamuz. Agora imos con máis actualidade. Comezamos por Portugal. Alí os candidatos na segunda volta buscan os seus apoios ante unhas eleccións que se prevén moi igualadas, Marcos. Que tal? Como dis, os dous candidatos á presidencia da República xa buscan apoios para reforzar as súas posibilidades de cara á victoria electoral. O socialista seguro cree que nada está gañado e trata de converter a elección nun plebiscito. E o candidato Ventura, da dereita populista, anima aos portugueses a rachar co bipartidismo. Toda a esquerda, por certo, comunistas, verdes, rupturistas, prestan apoio socialista e os varóns do centro-dereita gardan silencio, como, por exemplo, o primeiro ministro da República, Luis Montenegro, que vai ser neutral. Van decidir en definitiva os portugueses se as enquisas din que todo é posible. Máis asuntos, a flota de Baixura desconvocou finalmente eses paros e mobilizacións que mantiveron durante toda a xornada de hoxe nos portos e tamén en Madrid. A decisión chega tras acadar o apoio ás súas reivindicacións nunha reunión que tiveron esta tarde coa secretaria xeral de Pesca para abordar os problemas de aplicación desas novas medidas que impuxo a Unión Europea. La Secretaría General de Pesca adoptará una resolución para establecer que los errores u omisiones en la estimación de las cantidades en el diario de a bordo para especies con capturas inferiores a 50 kilos no constituyan una infracción. Respecto a la notificación previa, la Secretaría General de Pesca establecerá en la misma resolución que esta notificación se llevará a cabo en el momento en el que el buque ponga rumbo a puerto. E tamén nunha nova xornada de protestas as tractoradas volveron a afectarlle o tráfico en Lugo. Co fin de provocar retencións nos accesos á cidade, preto de 200 tractoristas circularon a modo en hora punta pola Nacional Sexta ou polas rotondas do polígono do Ceao. Tamén entorpeceron o tránsito pola rolda de Muralla dentro desa estrategia por parte dos gandeiros de gañar visibilidade e presionar contra a ratificación por parte do Europarlamento do Acordo de Libre Comercio con Mercosur. Máis asuntos, Galicia renova os apoios á natalidade e á conciliación. A Xunta acaba de aprobar unha nova convocatoria da tarxeta Benvida, axuda de 1.200 euros para mercar produtos infantís. E nova edición tamén do plan Corresponsables, no que destinarán 7 millóns para que concellos e asociacións poidan organizar actividades que favorezan a conciliación das familias con nenos de ata 16 anos. E axudas tamén para instalar renovables en empresas e fogares. Haberá 17,5 millóns de euros para subvencionar a colocación de paneis, caldeiras de biomasa ou outras enerxías que permitan reducir a factura e conseguir maior eficiencia enerxética. Ben, pois neste punto, e para recapitular sobre as novidades da tarde e coñecer tamén a última hora, volvemos a Adamuz. Alberto, supoño que a chegada da noite complicará aínda moito máis eses traballos que de por sí xa son delicados para levantar eses vagóns que faltan e buscar as vítimas. Ese é un dos retos os que se teñen que afrontar os enxeñeiros da DIF. É unha mala noticia que ademais nos trasladan dende a Xunta de Andalucía, é que o levantamento deses vagóns non vai ser unha cousa de horas, vai ser unha cousa de días. É fundamental facelo porque todos os equipos de busca chegaron a un punto ao redor deses vagóns onde non poden continuar, polo tanto é fundamental e prioritario poder despexar as vías para atopar, desgrazadamente, pois restos humanos que probablemente tamén se correspondan con algún deses 30 desaparecidos. Pois entre onte e hoxe vimos moitas imaxes moi impactantes, moi duras, pero para rematar hoxe quixemos quedar con algunhas máis silenciosas.
pero que precisamente por seren silenciosas son a vez enxordecedoras. A soidade dos familiares nas salas da garda, rodeados de dúcias de persoas, pero fundamentalmente sós, agardando por noticias de seus seres queridos. Todo o noso ánimo, todo o noso agarimo van hoxe, agora, para eles. Grazas por estaren aí. Vémonos.